Pero as cousas non sempre son como un quere. E así foi que un día gris e nubrado apareceron uns señores serios e rexos. Eran os executivos activos, uns argalleiros que non deixaban de tomar medidas de todo, do terreo, das árbores, do ancho do río, das distancias que hai entre unha cousa e outra. Imos construir primeiro un encoro que dará moita electricidade. Despois unha urbanización chea de rañaceu. Oi, con campo de golf e todo, E logo, por alo enriba pasará unha autoestrada, a máis grande de todas. Sentenciaron os argallantes. Imos poñer o primeiro piar no medio desa poza. Pero... Dixo o avó. Nin peros nin peras. Vai quedar todo cementado e ben cementado. Non podedes facer esa obra así sen máis. Que será dos animais que viven na fraga? Que será do sacio da sacia? E do diaño burleiro? E o trasgo,
A quen lle fará as súas falcatruadas? O encoro é bo. Traerá electricidade que é necesaria para as xentes. Sen electricidade non traballan as cociñas eléctricas, nin as computadoras, nin as lámpadas dan luz. E as carreteiras precísanse para chegar antes dun sitio a outro. Eu non digo que non teña razón, pero as cousas cando se fan mal e sin ter en conta as consecuencias, na contra de ser algo bo, poden converterse nun inferno. O progreso non é malo, pero hai que construir o menos posible e respetando e sin danar a natureza. Por máis que Xoaniña e o seu avó intentaron convencer os argallantes, estes seguiron o seu, sen facer caso a ninguén. E o peor do peor é que construíron un encoro sen escada para que os peixes puideran pasar. E así, subir e baixar río arriba, río abaixo. Tamén levantaron rañaceos que se converteron en grandes e ruidosas cidades e fábricas que botaban moito fume e contaminaban o ambiente. E por si fora pouco, fixeron unha autoestrada que non levaba ningures. A ponte quedou destruída polo encoro e o avó non puido repartir a fariña e o pan aos seus amigos e clientes. Xoaniña, que antes para chegar á escola só tiña que atravesar a ponte e cruzar a fraga, agora tiña que dar un montón de voltas e reviravoltas.
E por riba xa non podía xogar cos seus amigos Breixo e Uxía. O encoro deixounos illados. O salmón atopou atrancado o seu camiño para ir río arriba, pois viña do mar a desovar onde o río nace. E por culpa do encoro que estaba mal feito, non podía pasar. E alí ficou esgotado por querer subir polo acantilado de cemento que lle atrancaba o camiño cara ao seu destino. Pola contra, a anguía non podía ir cara ao mar, onde os seus oviños ten que deixar. Daba voltas e máis voltas, déixase marear, buscando camiño para baixar o tempo que se laiaba. Este encoro non me deixa baixar! E se me tiro dende aquí arriba, pódome mancar! Tiveron que emigrar por culpa dos residuos e a gran contaminación que supuxo de súpeto tanto progreso. Sálvese quen poida! Berrou a toupa. Acaban de plantar unha árbore moi rara no vello muiño. E tanto fondou que dei que a miña toupeira chegou. Esmagouna, machucouna, estragouna. E agora non teño donde vivir. A toupa, que vivía dentro da terra, viu como extrañas raizames invadían o seu hábitat. A pobre non comprendía que esas raizames eran estruturas de ferro e cemento difíciles de roer. E ao non poder rillar o cemento, decidiu ir na procura doutras terras para escaravellar a súa toupeira. Un tempo escuro asemellaba querer rematar coa fraga e todo fartureira que fora, aínda non hai moito. O avó ia e viña daqui para colá, levantando os brazos cara ao ceo e rosmando todo enfurruñado. Xoaniña pediulle ao seu avó Marcelino que tomara cartas no asunto. E o avó Marcelino así o fixo. A golpe de campá, chamou a asamblea urxente a todos os seus amigos, os seres míticos que aínda quedaban na fraga.
e foron chegando de un en un ou en grupiños. Primeiro chegou o nubeiro, que facía as tormentas e con elas traía a chuvia que regaba os campos para que houbera mellores colleitas. Viña acompañado pola moura do lago, que sempre peiteaba os seus cabelos cun peite de ouro. E logo, que está a pasar no mundo real? Preguntou o nubeiro. Hai que arranxar a desfeita que os argalleiros cometeron neste paraíso da natureza que afraga co seu río de augas cristalinas. Díxolle o avó Marcelino. Niso chegou o Sacio, que era o garda e bombeiro do bosque. Ali onde prendía un lume, nun plis-plas, apagábao. Viña buscando a súa muller a Sacia, dama fermosa que vive nos regatos e gusta de encantar os viaxeiros que por ali pasan.